A campaña solidaria Doa un sorriso, promovido pola clínica dental Rebeca Ozores, ten como principal obxectivo recadar a maior cantidade de alimentos posible, así como tamén produtos de primeira necesidade e material escolar, para a súa entrega a Cáritas e Cruz Vermella, entidades que se encargarán posteriormente de distribuílas entre aquelas familias máis necesitadas do municipio. Invitamos a toda a veciñanza de Boiro a que amose o seu lado máis solidario, achegando o seu grande area a aqueles sectores da poboación en risco de exclusión, con dificultades económicas e máis vulnerables. Na iniciativa, coa que colabora tamén a AVE, poderán tomar parte todos os negocios que o desexen, sexan ou non socios da patronal boirense, que deberán inscribirse previamente. Para incentivar a participación sortearánse tamén diversos agasallos, tanto para aqueles comercios adheridos á campaña, como tamén para todas aquelas persoas participantes. A asociación vai a poñer 2 premios de 50 euros para que gastedes nos comercios e socios de Boiro. Tamén temos un bono de 100 euros para usar na clínica de Rebeca Ozores, vale, para todos os comercios que participen, así que animamos a participar a todos os comercios que se unan, e tamén temos unha noite para 2 persoas nas cabañitas do El Bosque en Outes, e temos unha para os comercios participantes e outra para os clientes. Dende Cáritas e Cruz Vermella, as 2 entidades beneficiarias desta campaña agradeceron a iniciativa, que permitirá satisfacer as necesidades de ambos os 2 colectivos. Necesitaríamos leite, aceite de oliva, produtos de higiene tanto de persoal como de higiene do fogar, e despois, bueno, todo o que se poda aportar é benvido, porque de feito durante todo o ano nós non solamente traballamos en campaña, sino que axudamos as persoas desde 1 de enero hasta o 31 de diciembre. Entonces, bueno, por eso este tipo de accións son tan importantes, e sobre todo cando se involucra a todo o pueblo. Este tipo de iniciativas son moi importantes para a Cruz Vermella porque tamén se crea unha conciencia social importante, todo o que se logre para chegar a esa población que se poda haber necesitado por cualquier circunstancia sempre é moi importante. Dende todos os colectivos implicados na campaña fan unha chamada tamén a participar coa iniciativa, que se prolongará ata o 31 de outubro.